A verdade é que hoxe é un día sinalado, eu creo que para todos. Como ben sabedes, estamos celebrando, como ben dicía a alcaldesa de Carballera, un día que é de lecer, que é para pôr en valor todo o que se está a facer dentro do sector, é moi importante. Era un día que eu tiña sinalado na xenda xa dende fai tempo. Eu creo que hai que agradecer aí o Clúster da Pizarra toda a labor que fixechedes e eu creo que o resultado está sendo moi bon. Eu creo que é foi unha moi boa idea dar unha serie de premios tanto aos colocadores como aos empresarios como, por suposto, aos concellos. Os colocadores, agora mesmo a verdade é que encontrar man de obra cualificada é moi complicado. Falaba outro día con xente do sector de que realmente a pedra natural que temos aquí en Galicia é unha pedra de tan boa calidade que aquela que non é tan boa se conta cun bo colocador o resultado vai ser moi bo. Dende logo, a labor que se fixo sempre desde este sector foi moi importante e tamén é de recibo que reciban o merecemento que dende logo que merecen. Temos que agradecer ás empresas, a toda esa xente que en un primeiro momento decidiu investir aquí en Galicia, na comarca de Valdeorras, pero tamén por outros concellos de toda a nosa comunidade. Como dicía tamén Mari Carmen, a inteligencia que amosaron no seu momento foi máxima e valga un mínimo de reconhecemento hoxe como reconhecemento da súa labor que levan facendo tantos anos. Temos que agradecer, por suposto, as empresas representadas a través dun clúster forte, un clúster que, dende logo, sabedes que sodes unha voz autorizada para o sector para falar coa Xunta de Galicia e co resto das administracións. E, por suposto, tamén temos que agradecer os concellos. As entidades locais, nós sempre dicimos ante o Goberno de España que é moi importante que se escoite as comunidades autónomas. As comunidades autónomas somos aquelas que teñen un maior contacto co territorio e precisamente tamén a administración local é importante que se escoite porque ao final a maior parte dos alcaldes que están aquí vos coñezo personalmente, vos coñezo precisamente por escoitar as vosas reivindicacións en prol da minería. Permitideme, eso sí, que faga un inciso especial porque teño que sinalar que foi un orgullo entregarlle o galardón á alcaldesa de Carballera de Valdeorras, a Mari Carmen, sabes que te teño muchísimo aprecio, de que te coñecín xa en plena pandemia, nun momento que non foi complicado, que non foi sinxelo para ninguén, foi moi complicado, que loitamos moito por unha situación que era límite, e desde entón, sabes que o aprecio que te teño e a amizade que temos está por riba de calquera outra.